Ok, bueno, por bo día de novo a todos, damos comezo a esta sesión ordinaria do Pleno do Concello de San Amaro. Primeiro, antes de nada, quería darlle a benvida a este Concello, que a comarca xa coñece, a Nacho e o novo secretario. Neste último concurso, pois, adxudicaron a Plaza de San Amaro a Nacho. E nada, un placer recibirte aquí en San Amaro e agando que, bueno, pues, que o traballo sexa fructífero para todas as partes. Segundo que quería comentar é que o pleno do mes de marzo correspondía ao pleno do primeiro trimestre, correspondería a facer o último martes de marzo. O último martes de marzo cadraba dentro das vacacións de Semana Santa e decidimos pospoñelo. E despois, entre a baixa dunha secretaria e a alta do novo secretario, bueno, pois dilatóusenos e, bueno, pois tardamos 20 ao día de hoxe, 23 de abril. Ese é o motivo, e quería deixar constancia dele. Empezamos coa parte resolutiva. Primeiro punto, a aprobación das actas da sesión anterior. A primeira acta que se somete a aprobación é a acta do pleno de 29 de decembro de 2025. Algo que aportar a esa acta? Votos a favor de aprobar a acta. 7 do Partido Popular. Abstencións, unha de Xuntos por San Amaro. A segunda acta que traemos ao pleno é a aprobación da acta do pleno extraordinario do 4 de febreiro. Algo que alegar esta acta, que aportar? Sí, nesta acta quería matizar varias cousillas. A primeira é que xa daquela preguntar á presidencia e máis á secretaria sobre a pertinencia de poder votar dúas veces un mesmo acordo, o acordo da incorporación ao Consorcio Galego de Servicios. A secretaria naquel intre dixo que, bueno, que haberá documentación e que no seguinte pleno pues, que nos contestaría. Obviamente, a secretaria xa non está, pero eu trasladaríalle a cuestión ao novo secretario, o que lle deixo tamén o mellor neste destino. É pertinente que no pleno se vote dúas veces o mesmo acordo? Tenía que estudiar a situación relativa ao xeito do acordo para ver exactamente cal de que se está falando. Sí, no. Sen coñecer a total expediente non lle podo decir agora mesmo se existe a situación. Xa te expliquei, igual seguramente a redacción do punto pois non sería a máis correcta, xa o expliquei no pleno, pero bueno, nada lle vale. O que trouxemos a pleno outro día foi a aprobación do, bueno, pois aprobar a entrada do Concello de San Amaro no programa Xantar na Casa. A redacción do punto, a redacción do punto, bueno, pois aprobar a incorporación no convenio do consorcio, xa lles expliquei que xa estábamos adheridos a ese consorcio desde o mes de setembro do 24, pero bueno, pois como expliques o que expliques, hai xente que non entende, non quer entender, e hoxe traía para darlle ao seu compañero, pero bueno, deixo que a vostede acusounos aquí en pleno de mentir, de que non estábamos asociados ao Consorcio Galego de Benestar. Bueno, pois, como sempre fai, o que sabe facer é crispar e difamar, acusou o alcalde de mentir, entonces aí ten o convenio e a data na que está asinado. Ele decía que anduvo mirando e que San Amaro non estaba. Na página web non figuraba o Concello de San Amaro, que acreditei a fotografía editada e tal. Mire, na parte resolutiva desta acta vai expono aquí claramente, é a acta que se está aprobando. Aprobar o convenio de incorporación do Concello de San Amaro ao Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e aprobar o modelo de acordo plenario para aprobación. Isto é exactamente a mesma literatura que é da acta do 30 de setembro do ano de 24 que dice exactamente igual a incorporación do Concello de San Amaro ao Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Votouse, por iso a miña pregunta é vai ser reiterativa, por iso pregunto aos servicios xurídicos e técnicos do Concello se se pode votar dúas veces o mesmo acordo. Xa lle digo eu que non. Entón, por la troixo. Si, continúe, por favor. Sí, no, supoño que o traería un pouquinho para despistar o debate,
sobre esas alegacións que se presentaron no seu día polo Zarmento, e usted algo quitou da chiste e dixo, bueno, vou traer isto que fai ano e medio, que xa o votamos, pero como non lle fixemos moito caso, aí o traio. A nós o que nos parece é moi triste usar o pleno para estas historias que usted quere armar realmente para tapar a súa ineficacia a hora de facer as cousas. Tamén nos chama despois aquí isto o que respecta a ese punto. Despois, no segundo lugar, tamén no tema desta acta de febreiro, tamén, como o compañeiro Pablo, viese queixar do grupo de xuntos de que as convocatorias que se facían xustas no límite do tempo legal que hai que convocalas. Evidentemente, como no tema dos orzamentos, en los 3 días non das visto toda esa información e por eso se lle reclamaba un pouco ter máis participación no sentido de facer unha comisión de contas que está xa creada, pero para debater aí está os orzamentos e ao mesmo tempo ter un poquinho máis de tempo material para chegar ao pleno e aprobarla e estimalo que haxa que facer, vale? E usted dixo que daquela, cando eu tiña as atribucións no goberno, con xuntos por San Amaro, usted presentounos unha tabla que dixo que hubiera 13 plenos e que eu tamén, eu non convocaba, que eu non era alcalde, convocábanse os plenos tamén con esa mesma periodicidade de tempo co límite xusto. Pois non é así. Comprobamos a cabo que nos mandou unha acta e mire, no pleno, no 26 de 9 de 19, usted di que hai 2 días hábiles. Mentira, hai 3. No 21 de 19, usted di que hai 2 días. Mentira, hai 3. O 17 do 6 do 20, usted pon un día. Mentira, hai 3. E o 30 do 9, usted pon 0. E ese día, usted acordarase ben, e sería o 2 plenos. Xa sabemos por que é eso. Eso xa No, sabemos por que eso é porque usted quere justificar eu non me quero justificar nada. Quédalle ben claro que os plenos convócanse conforme a legislación vixente. Punto e final. Continúe e deixe de enredar. Se non, quitolle a palabra. Quere deixar de enredar. Os plenos convócanse conforme a legislación vixente. Eso xa sei que é un pleno, en un pleno fixemos outro seguinte, que foi cando dimitiu o alcalde, creo. Fixemos os dous no mesmo... É unha tabla que fixen eu, Bueno, pero está... Son os meus apuntes, e pareceu ben pasada a interventora. Mire, usted está mentindo porque isto queda reflexado nunha acta. Entón, usamos os Pois alumnos usted plenos diga que non está conforme e é suficiente. Pero Volvo a repetir, os motivos. plenos aproban, os plenos convócanse conforme a lei. Punto e final. Continúe, por favor. Sí, continúo, pero é que usted está mentindo, porque se usted pon... Sí, igual que co convenio tamén, igual que co convenio, que non estamos adheridos ao consorcio galego, igual. Non sei para que autorizo a pleno. Para que o vexa. No, digo o aprobar 2 veces o acordo. Si xa estaba, para contraer outra vez. É este mismo. Solo por rematar este punto. O aquí usted pon o 17 do 6 do 20 que hai un día para que eu convocamos un día, eu non o convocaba, que os convocaba o alcalde, eu non convoco plenos, non tiña esa facultad, un día. E resulta que esa semana era, o pleno convocouse do 12 ao 17, imposible que xa houbera solamente un día. Usted quere maquillar, quere nos deixar quedar mal, pero ao final quen está quedando en evidencia é usted. Sí, porque vir aquí e poner nunha acta estatal, porque non nos trae tamén a tábua como trouxo isto, a adhesión, non sei xa. Porque eso non eu traigo ao pleno, o que eu considero convite ou que podo, ou que me consello con meus compañeros, non o que me diga vostede. A acta reflexa os acordos que se recollen, Tardou en aprender eso, tardou en aprender. Señor Paz, continúe. Bueno, o que lle dixen, creo que hai que recoller nas actas a forma, a veracidade do que se fala aquí e non inventar despois sobre o aquí ese día e tal. Con respecto a esta acta non teño nada máis que dicir. Vale, votos a favor de aprobar a acta. Xente do Partido Popular, abstencións, en contra, un voto en contra do asunto.
Vale, o punto número 2 corresponde ao expediente 159/2026. Xa tuveron acceso á documentación. A idea que a Conselleira de Atención Cidadá, coa carga de traballo que se aveciña no verán, aconsellado tamén polas traballadoras do Concello, polo traballo que está a facer, que en vez de 5 horas, que poida vir 6, que moitas veces xa as fai demais, incluso polas tardes. Entonces queremos adaptar a xornada e a remuneración. Pasamos do interventor do Concello. O interventor do Concello explicou aquí a legislación, o réxime xurídico, e o que vamos a traer, o que traemos para aprobar en pleno é que se aumente a dedicación parcial de Noelia García Ordóñez a 6 horas diarias, que a retribución económica sexa de 1.000 euros ao mes, e publicar este acordo. Segundo, notificar o demandito acordo aos interesados ao Servicio de Personal e Intervención para o seu coñecemento e efectos. Algo que alegar, algo que decir? Sí. Bueno, sobre este punto tamén queremos facer unha reflexión sobre a evolución dos recursos e das retribucións neste Concello ao longo dos anos. Vou facer unha introducción con unha referencia persoal miña. Cando eu collín que estábamos na acción de goberno, no ano 19, eu lembrome que me comentaba o meu pai, que foi o alcalde máis lonxevo neste Concello na era democrática, que como, bueno, que preguntábame como iba a coisa, e pues nada, hai moi poucos recursos, o Concello, pues bueno, hai que intentar sanealo, bueno, en fin, todo isto que vale. Isto simplemente non pasa de ser unha anécdota, pero se o poñemos encima da mesa, hoxe atopámonos con un escenario totalmente, un contexto totalmente diferente, non? Daquelas tamén ele me recordaba que ao millor daquelas eles ni cobraban nada, o sea, viñan todos os concelleiros gratis, e había, pois, o mellor como moito un par de traballadores no concello, ou de repente facían un pouco de todo. Entón, pois, volvemos ao contexto actual, hoxe vemos que de traballadores municipais o mellor está triplicando, cuatriplicando, incluso moitas veces por 5, porque as brigadas e con todo, e tamén hai as pagas dos equipos de goberno. Pero hai que ter en conta que a poboación daquela hoxe é a mitad da que había daqueles anos. Entonces, volvendo agora ao contexto que nos trae este punto, no caso, por exemplo, do seu soldo, o soldo da alcaldía, usted no anterior mandato, usted empezou a cobrar 800 eurazos a través da operación de transfugismo que houve aquí neste Concello. E agora, polo que se ve... Que é a operación transfugismo? Pero a operación transfugismo, cal é? A operación transfugismo... A que houve aquí. Ninguna. Pero se a usted non o votaron nin os seus compañeros, non o votaban nin os outros. É que eu non me presente para... Non, porque non tuvo valor. Se chega a ser valiente e presentarse como tiña que haber feito no 21, cando dimitiu o anterior alcalde, usted tiña que haber feito, eu presento o alcalde. E se a miña compañeira non me vota, entón poderíamos falar de transfugismo. Pero vostede como é un cobarde, porque sabía que non o votaba nin a súa compañeira, nin no SOE votaría. O que está claro é que lle sigue escocendo. Non, vaya vostede, mire se está resabiado e resentido desde aquela. No, eu estou dicindo a realidade. Usted foi cobrando 200 euros e entrou neste Concello a través dunha operación de transfugismo. E usted estuvo cobrando 600 euros no Concello cando se cedeu a igual o seu compañeiro tamén Arturo, que cobrou tamén igual. É que me está falando. A onde quere chegar con eso? Usted cando... Non, eu podo interrumpilo cando eu queira. Eso é unha educación. Non, eso é que se vostede dice unha falsedade, como acabo de dicir, a operación de transfugismo, lo paro. Guste ou non lle guste. E segundo, vostede foi a un pleno de organización no 2019 e como eran varios os que querían cobrar non se puseron de acordo para eso. Entonces non nos veña a contar películas. Usted cobrou cando exerceu como alcalde accidental, que será o que pide, alcalde accidental, ou como accidente de alcalde. Encima, o seu sí que é injusto, porque vostede en 2 anos de goberno, o bagaje que ten, penoso, cortou un eucalipto e 4 piñeiros aí no colegio. Entonces, xa cobrou bastante. Sin embargo, ahora, mire, cambiamos os alumbrados de todos os povos, arranxamos un montón de carreteras, temos un centro hípico que é unha mesa en Galicia. Claro, vostede non está acostumbrado a eso. Na súa parroquia abrimos un camiño
que levaban 30 anos solicitando, Sí, é exagerado, que tuveron que volver a facer. cambiámoslle o alfombrado, arranxámoslle a escola para probar a exposición dos veciños, entón vostede, cando alguén fai eso, vostede síntese pequeno. Pero, bueno, é o que ten. Mire, Cada un está no lugar onde poñen os veciños, e vostede, xa te digo, está na punta na esquina da mesa. Empezou estando aquí e mire onde está agora. Continúe. No, digo que empezou estando aquí ao lado. E se logros que usted está falando, estánse... O tema de personal é porque gracias aquí hai xente que se preocupa, pide subvencións para que non teñamos personal. Bueno, Vostede non facía nada. poniendo na mesa, o modelo que había fai non tantos anos. Non me pongo nervioso. Pero mire, se usted ahora nos solta aquí este pequeno míten de todo o que fixo, deixou de facer, é gracias a asuntos personal. Porque entramos no 19 na corporación do Concello. Que pode contar aí para atrás? Nada. Aí para atrás era vostede, militante do Partido Popular. Ainda lle traer a pegatina que ya teño que pedir ao anterior alcalde, señor Carlos Paz. Usted era militante do Partido Popular, encima dos que pagaban, non como a mí. E vostede era doutra clase. Implico. Non como vostede. Xa se nota. Bagaxe, responsable da dimisión de 2 alcaldes, un eucalipto e 10 pineiros. Ese é o bagaxe de Carlos Paz. Antes dixo 4 pineiros, ahora xa subiu a 10 do colexio. Teño que recordar que eu cando cheguei aquí, ou máis, había... Señor Carlos Paz, quere continuar con este punto? Alegue, quere continuar con este punto? Estou respondendo tamén a 6 unas seccións que usted me fai a mí. É curioso que usted diga do colexio, cando eu cheguei había desde o ano 17, non do 19, denuncias do director daquela, de que se lle limpara toda a maleza. Limpose toda a maleza, non foron 4 piñeiros, ni 10, ni 20, foi todo o perímetro. Deixámoslo en 30. Non, todo... Bagaje de Carlos Paz, 30 pinos, un eucalipto. Usted, e despois, mire, en canto á afiliación do Partido Popular, pois sí, efectivamente, así foi. Pero mire, na vida de todo isto ten unha evolución e de todo se sabe. Algúns vamos sempre coa mesma chaqueta de outros cambian. Ese é o problema que ten usted. Trátase de evolución. E se ora o fichan no SOE, marcharase por SOE. E se o fichan en espacio común, irá. Porque vostede é o que non ten. Onde eu considere non onde usted me diga. Pero eu, mentras estou. Eu diría que non este, ou non me interesa estar nunha organización donde me vais a como se fixe. A usted non estará cando voten os vecinos, tranquilo. Bueno, eso xa será cousa de cubos, a usted. A todos os que nos presentamos estamos nas mans dos vecinos. Bueno, volvendo ao caso, sí, porque entonces, polo que se ve, usted empezou a cobrar no anterior mandato os 800 euros. Os brazos. Os brazos, sí. Neste mandato usted subiuse a 1.100 euros, é dicir, cerca dun 40% máis. E agora, polo que se ve, os 600 euros que iba a cobrar a segunda concelleira do goberno converteronse en 1.000 euros en menos de 3 anos, con un incremento dun 67%. Que enllodera a calquer traballador do concello. Vale. Nos, desde xunto, non cuestionamos a legalidade destas retribucións. Pero si consideramos... Ten un informe económico e xurídico. Continúe. Non cuestionamos a legalidade. Ustedes enténdeme perfectamente. Pero si consideramos necesario reflexionar sobre a súa proporcionalidade e sobre as prioridades políticas que reflicten. Mire, non sei o que pensaría o meu pai ao respecto desto, pero, desde logo, se hoxe un concello de 1.000 habitantes e o equipo de goberno gana o ano 30.000 euros, pois, home, dá que pensar que a máquina dá moito leite, non? A lástima desa leite é que non sexa para fixar a poboación e que non sexa para mellorar os mellores postos de traballo para a nosa comarca. Eses 30.000 de onde saben? Sume. Vale. Sí. Sume. Votos a favor da aprobación do expediente 159/2026, actualizar o horario de retribución. 7, Partido Popular, votos en contra, abstencións, unha de xuntos por San Juan. Vale, na actividade de control, o primeiro punto son os decretos, damos conta dos decretos, dase conta da data 23 de decembro de 2025, decreto número 249, a data 20 de abril
do ano 26, o decreto número 89. Nesta actividade, señor secretario, sempre damos conta dos decretos, é unha teima que ten a oposición cos decretos. Xa o anterior secretario utilizaba o mesmo proceder. Este concelleiro ata me denunciou na Guardia Civil porque non ten acceso aos decretos ou que convoca os plenos sin ser conforme a lei. Entón, aproveitando que está vostede aquí, e vostede acaba de convocar un pleno, gustaría dicirlle se ve algo regular ou explicar ao concelleiro como se dá conta dos decretos no teu concello ou cal é a súa opinión xurídica, si pode. Desde un punto de vista xurídico, basicamente, tanto a lei de bases como a legislación autonómica, así como os LOF, establece que se ten que emitir os decretos coa convocatoria do pleno. Non recolle nada máis. Entón, unha vez que fala a convocatoria, subíonse os decretos que supoño que tenían acceso a eles, que estaban empaquetados e xa tenían acceso. Vale. Os decretos teñen que estar a dispor da corporación, non só cando se convoca. Se quere un decreto en concreto determinado, tería que solicitarlo, pero en principio, legalmente, a razón de dar aos decretos é no momento da convocatoria do pleno que se haya tratado dos mesmos. Vale, perfecto. Siguiente parte. Siguiente punto do E día. os escritos que Robos se e envían preguntas. Señor ao Carlos Paz, Concello, non está no uso da palabra. Todo o que diga non quero que quede reflexado nada de nada. algo será. Non, ten ora robos e preguntas e se quere pode preguntar o que queira, que vostede parece que é novo nesto. Vale? Vale. Na actividade de control solo se dá contra os decretos, non ten nada que decir. E ora, o último punto da orden do día é robos e preguntas, e como sempre pode decir vostede o que queira ou preguntar. Bueno, pues quería facer un robo e unha pregunta, vale? O robo vai en, bueno, pues ahora que a chegada do bo tempo, que a chegada do verán, pues que entramos nun período especialmente sensible, o que representa un risco importante de incendios forestais. San Amaro non é nunca estuvo favorablemente, moito mellor así, nunha área de risco, pero nos últimos anos e tal ven sufriendo, tamén, gracias a Dios, sin maior relevancia, que se achegaron un certo lumes a unhas certas viviendas. Temos constancia de denuncias veciñais que non foron atendidas nin recibiron resposta por parte do Concello. Por eso, rogamos primeiro que se atendan as demandas veciñais e despois que se reforcen as actuacións de prevención, especialmente no que atinxe a limpeza de parcelas e o cumprimento das obrigas establecidas, en coherencia co propio plan que temos aprobado de prevención de lumes deste Concello, e todo dentro do marco legislativo existente e do sentido común. Recordar que a limpeza de parcelas é a obligación dos propietarios. Os propietarios teñen que ter as parcelas limpias teóricamente antes do 31 de maio de 2026. Se coñece algo este Concello, sabe que a problemática da denuncia que hai inténtase porse en contacto, pero hai máis do 50% de parcelas que están nas franxas de protección que son descoñecidas. Estase facendo labores de xestión coa Consellería, a miña compañeira sabe o ben, con Víctor e o director xeral que estuvamos outro día. Non dan, nin creo que den chegado a todo. Bueno, Nós o que vamos a facer agora neste mes de maio, pois repartiremos nos tabuleiros de anuncios, estamos a preparar unha nota para intentar chegar a conciencia da xente que a obriga dos propietarios e pedir a máxima colaboración de todos. Un concello como nós é imposible que xestione a limpieza de todas as parcelas, é imposible, inviable. As denuncias que temos, as que nos van chegar, evidentemente desas parcelas será inviable, non se van limpar de golpe, pero sí as que nos van chegar que están preto das casas. Entonces creo que eso había que collerlo con un pequeño máis de calor, non me nunca me dito, para que proceda a súa limpieza, que efectivamente facer bandos o que se sepa a involucrar a xente. A pregunta que tiña un pouco tamén relacionada co anterior do decreto, se temos que esperar 4 meses para agardar acceder ás resolucións da alcaldía.
E tamén, se isto se sumamos á documentación que se está pedindo por escrito, que hai xa varios expedientes que se le han pedido, un xa do ano pasado, máis recientes, e tampouco temos, non se nos trasladou nada. Porque, claro, esta é a maneira que usted ten de dificultar a nosa labor, pois como fiscalizadora que temos aquí de control sobre este goberno. Por iso a pregunta é se ten previsto este goberno municipal adoptar medidas para facilitar o acceso á documentación en tempo e en forma, garantindo o direito cidadán de participación pública a través dos seus representados. E, xa que usted quitou o tempo, pola documentación, o artigo 77 da Lei 7/85 de bases de régimen local, todos los miembros de las corporaciones locales tienen derecho a obtener del alcalde o presidente o de la comisión de gobierno cuantos antecedentes, datos o informaciones sobre en poder de los servicios de la corporación y resulten precisos para el desarrollo de su función. Bien, no digo nada más. Perfecto. Desde esta alcaldía, desde este tipo de gobierno, cumplimos estrictamente cuál es No, porque os escritos que pedimos los expedientes son 5 días naturales. ¿Cuál es la legislación? Como debería de ser. Como se presume que tenga que ser una administración pública. Entonces, trasladaría para rematar ao técnico, señor secretario, si os escritos que presentamos, que xa levan meses, porque non se nos contesta, porque son 5 días naturales tamén o que marca a lei. Porque non se nos dá os expedientes que solicitamos. Sempre se lle contesta. Non. Pois igual algún tempo retrasas máis. Cando alguén presenta moitos Ten que escritos, justificar, se non se me contesta en 5 días, motivalo o motivo porque se retrasa. seguramente se lle contesta. Sí. Pregunto ao señor secretario, xa que Sí. está máis posto, se é así o que digo ou que non. Sí, motivas. Sempre. Non, sempre non, que estamos inmotivados. O que Seguramente se lle contestou usted o que que se alguén quere é entorpecer a nosa labor se alguén fiscalizadora. Xa sei que lle fastidia. Se alguén pide, os quero ver a documentación de 3 anos, pois, home, como pode comprender, pois tenemos que ir paso a paso. Agora hai máis xente traballando nas oficinas do Concello. Non fai como fai 25 anos na época do meu pai que eran 2. Ni máis ni menos. E todo amado. Xa lle digo, eu estou encantado, xa se ve a diferencia, 7, 2. Bueno, Xa se outros... ve o que me molesta a mí xuntos por San Amaro. Xa ves, non? Cero. Mire, usted dice 7-2. E non podo explicarme máis por la posición na que estou aquí agora de alcalde por respecto a esta institución, a este plenario. Se non explicabanme de outra maneira. 7-2, sí, de acordo. Pero outros partidos non poden dicir o mesmo. Ni non, ni non. Pero patatero. Vale? Moi ben, algo máis que alegar, que aportar? Non, simplemente, se me saco esta pregunta ao señor secretario, se me quere contestar, como eu considere, junto tampouco... Pero... Nada, se levanta a sesión.